A continuación, o secretario do xurado da 24ª edición do certame Manuel Rodríguez López, que é o secretario do Concello de Paradela, José López González, vai dar lectura á acta do xurado. Reunidos no salón de sesións do excelentísimo Concello de Paradela, sendo as 12 horas e 15 minutos do 28 de maio de 2019, o xurado formado polos señores don José Manuel Mato Díaz, alcalde do Concello, don Valentín García Gómez, secretario xeral de Política Lingüística da Xunta de Galicia, don Santiago Rodríguez López, fillo do homenaxeado, don Xesús Mato Mato, crego e musicólogo, don Xulio Xidramil, escritor e xornalista, don Xavier Rodríguez Barrio, poeta, e don Ángel Fernández López, escritor e fillo predilecto de Paradela, como vogais, e eu que actúo como secretario dando fe do acto. Constitúe o xurado en forma coa ausencia de don Valentín García Gómez, don Xavier Rodríguez Barrio e don Santiago Rodríguez López, que delegaron e remitiron as súas valoracións nos membros de xurado que asisten neste acto. Nesta edición presentaron 770 obras, das cales 350 corresponden a poesía e 420 a narrativa. A continuación, o xurado procedeu a calificar as obras presentadas e atopada conforme as bases no seu día aprobadas, sinalando o nivel alto dos participantes, sobre todo en narrativa, onde hai moita calidade e resultou moi dificultoso outorgar os 5 premios. O xurado, por unanimidade dos membros presentes, acorda outorgar o premio de poesía a obra presentada baixo o lema Ceo Limpo, titulada Cando os nenúfaros prodezan, aberto sobre compruébase que a obra pertence a don Carlos López Fernández, nado en Ferrol e residente en Vilalba. Así mesmo, o xurado acorda outorgar 2 accésits no apartado de poesía, o primeiro a obra co lema O tempo de paz perpetua e titulado Amigo meu, cuxo autor é don Esteban Perelló Renedo, natural de Baracaldo e residente en Valladolid. Segundo accésit, a obra presentada co lema Saúl e o título El eco del latir, cuxo autor é don Crescencio Blanco Páez, natural de Cuba. As mencións de honra recaeron na obra baixo o título El tiempo sin trampas, pertencente a dona Tamara García Carrarelo de Galdaca no Vizcaya, e a obra baixo o lema Horizontes co título Deseos, cuxo autor é don Jesús Moreda Gamundi de Castellón. Segundo, outorgar o premio de narrativa a obra presentada baixo o lema Alba e co título Ronsel de Estrelas. Aberto sobre, compróbase que a obra pertence a don Xulio Romero Suárez de Arteixo, a Coruña. Así mesmo, acorda outorgar 2 accésits no apartado de narrativa, o primeiro a obra presentada baixo o título El caos de Dios, compróbase que o seu autor é don Antonio Galdón Palomares, natural de Alcira, Valencia. O segundo accésit a obra presentada baixo o título El sueño y visión de Constantino, el manuscrito oculto de Lactancio, sendo o seu autor don Juan Ramón Blanco Aristín, natural de Palencia e residente en Galapagar. As 2 mencións de honra recaeron na obra baixo o lema Mr. Jones e co título Galerna, cuxo autor é don Carlos Serrano Lorigados, de Cantabria, e a obra baixo o lema Farruco e co título Santa Compaña, pertencendo a don Eloi Rodríguez Vidal, natural de Ferrol e residente en Londres. E para constancia do tratado, levantouse a presente acta que é asinada por todos os membros en Paradela na data reivindicada, sendo as 13 horas e 15 minutos do que eu como secretario dou fe.